Comezo coa preparación da Maratón de Sevilla. Nun principio ían ser 12 semanas, pero levo dende setembro parado por lesión e, aínda que non estou ao 100%, máis ou menos xa podo ir correndo e ao final será unha preparación de 10 semanas, todo guiado por Ricardo Torres Gusa. O obxectivo que levarei será baixar das 2 horas 45 minutos, pero será un obxectivo que se vai ir modificando segundo vayan pasando os adestramentos, pero sempre coa idea principal de mellorar o tempo que fixen en Madrid. Vamos a por esta primeira semana. O luns foron 45 minutos de rodaxe, martes 70 minutos de rodaxe, mércores 15 minutos de quecemento máis 4 por 2 km, recuperando 2 minutos, máis 10 minutos para soltar. Xoves foron 60 minutos de rodaxe, venres 15 minutos de quecemento máis 20 por 200 metros, recuperando 30 segundos, máis 3 minutos de recuperación, máis 3 km, máis 10 minutos para soltar. Sábado 50 minutos de rodaxe e xa por último o domingo estiven na quedada da Simpson de 10 km e a maiores fixen 6 km máis 2 km para soltar. Acabando así a semana con 91 km, con moi boas sensacións, dentro dos ritmos acordados e bastante ben para ir prácticamente de estar 3 meses parado. Sí que a finais de semana xa comezaba a notar a carga de kilómetros nas pernas, pero creo que é algo normal e sen que aparecera ninguna molestia extraña. Vamos a pola segunda semana.